A Xunta e o Concello de Sanxenxo puxeron sobre a mesa o primeiro paso pro impulso de máis vivenda pública no municipio. Este martes, a conselleira de Infraestructuras e o alcalde asinaron a concesión dun préstamo do Fondo de Cooperación da Xunta por un importe de 3,5 millóns de euros, co que o Concello procederá á compra duns terreos en Vilalonga. Ter un só ahora mismo aí, onde se van a poder facer máis de 300 vivendas para a xente que o necesita, é de agradecer, conselleira. Quero te felicitar non solamente polo que estás facendo de cara a Sanxenxo, que é a miña obligación de dicirche, a darche as gracias, senón que estás facendo en Galicia. Con este préstamo sen xuros, o Concello mercará 80.000 metros cadrados en Vilalonga, que na súa maior parte son propiedade da Sareb. Logo cederá a súa titularidade á Xunta para que o Goberno galego tramite o novo proxecto de interese autonómico. Unha boa nova este préstamo que acabamos de asinar, un paso adiante para seguir construindo vivenda protexida. Tan pronto sexa cedido polo Concello, licitaremos, aprobaremos en Consello da Xunta ese interese autonómico, ese PIA, e que comenzaremos os trámites para a súa tramitación para esas futuras e cercanas 350 vivendas. A previsión é que ese PIA quede aprobado este mesmo ano co obxectivo de que en 2028 este en marcha a urbanización e edificación. Estas parcelas serán concursadas para que promotores e cooperativistas construan vivenda protexida. É certo que unha porcentaxe quedarase para a Xunta de Galicia, para a vivenda de promoción pública, un 20%, o 80% previsiblemente será vivenda protexida, e dese 80% de vivenda protexida, un 20% será para que a Xunta de Galicia construa vivenda de promoción pública. A conselleira e o alcalde destacaron tamén a colaboración en materia de vivenda despois dos acordos acadados para a cesión de solos en Noalla e Sanxenxo para a construción de vivenda pública. Comenzamos co tema de posta a disposición con un solo en Noalla para facer 25 vivendas, que creo que termina mañán o prazo para as empresas que se presentan para esas primeiras 25 vivendas. Estamos tramitando neste momentos outro só, que é o solar de Rocafort, que se está tramitando para facer vivendas en aluguer nese solo, pois a 100 metros da praia de Silgar. En Noalla construiránse 25 vivendas de promoción pública, mentres que na parcela da Rúa das Cunchas a previsión é construir 40 vivendas que se destinarán ao alugueiro a menores de 36 anos.